O Diario Oficial de Galicia publica hoxe a orde pola que se establecen as bases reguladoras das axudas á colleita en verde, dotadas cun orzamento de 600.000 euros procedentes do Fondo Europeo Agrícola de Garantía. Estas achegas teñen como obxectivo contribuir a xestionar os excedentes de viño das adegas coa finalidade de retirar un volume que permita recobrar o equilibrio do mercado. Poderán ser beneficiarias as persoas produtoras de uvas para a vinificación que cumpran coa normativa vixente en materia de planificacións de viñedo. Estas achegas subvencionarán as accións da vendima manual na que se colleitan os sacios de uvas cando aínda están inmaduros, de maneira que se reduza o rendemento da parcela. A colleita en verde deberá terse realizado a máis tardar o día 15 de xullo. O prazo de presentación das solicitudes comeza mañá e finaliza o 25 de abril, algo que desde o sindicato labrego galego critican polos días inhábiles da Semana Santa que hai polo medio e porque din non houbo ningunha información previa ás produtoras nin ás entidades que van xestionar as solicitudes. Desde o sindicato aseguran que a Consellería publica a convocatoria sen dar resposta ás dúbidas que lle foron trasladadas hai un mes, malia contar coa información solicitada. Creen que os termos nos que se está a desenvolver a súa tramitación non se corresponden cunha vontade real de apoiar os viticultores. Por esa razón, solicitan de novo a convocatoria dunha mesa do viño con representación dos axentes do sector, onde elaborar un plan integral de actuación para o sector vitivinícola galego.